Nos últimos anos, a Policía Local de Vilagarcía imparte clases de educación viaria ao alumnado de todos os centros educativos da vila. Para pechar esta actividade e celebrar o Día Mundial da Bicicleta, o Departamento de Seguridade Viaria organiza unha mesa redonda nun instituto da vila en colaboración co Concello. Este ano, o escollido foi o Armando Cotarelo Valledor en Vilaxoán. O obxectivo é concienciar a mocidade das vantaxes do uso da bicicleta. Pois que eles se conciencien de que o uso da bicicleta ten moitísimas ventaxas. Ten ventaxas a nivel de contaminación, ten ventaxas a nivel de unha mellor calidade de vida nas cidades, non hai tanto coche, e a bicicleta é un vehículo, non é nada agresivo nin para os peatóns nin para nadie, e sobre todo os beneficios que nos insistimos desde o punto de vista da educación física para a saúde. Dende o centro, aseguran que as diferentes clases e actividades chegan aos máis novos que cada ano utilizan máis este vehículo. A eles lle gusta porque son receptivos, porque a verdad a Policía Municipal son moi didácticos, como conocen miles de anécdotas e de casos que viven todos os días, pois chegan ben aos rapaces. Entonces os rapaces xa a principio de curso xa saben que van ter estas charlas e xa les preguntan, se dicen, profe, cando nos veñen os da Policía Municipal a dar as charlas e tal, se mostran interesados. O Concello, pola súa parte, busca que a veciñanza utilice a bicicleta como un medio de transporte e non só como un medio de gozo. Creo que temos que partir de actividades como esa que son moi importantes porque realmente é un tema de concienciación social para que a xente saiba realmente a importancia que ten sacar os coches das cidades e realmente trasladarse, usar a bicicleta como un medio de transporte, non solamente como un medio de disfrute, que o é, como un medio de paseo, que o é, sino tamén como un medio de transporte. Na mesa redonda abordáronse temas para tratar o presente e futuro deste vehículo e a normativa do seu uso nas cidades. Ante o éxito que están a ter as diferentes actividades, no vindeiro mes de maio o Instituto, en colaboración coa Policía Municipal, organizará unha ruta en bicicleta por todo o Concello.